árboles arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Espresso libélula. Willy, por que me quererá ver despois a señorita Cassandra? Quizais teña unha misión para min. Ai, pero iso é ao mediodía. Aínda teño tempo para botar unha soneca. Ai, pero Willy, outra vez. Espresso libélula, a vosso servizo. Unha libélula. Maia, vámonos daqui. Pero se cadra mancouse. Estás ben? Non partiches nada? Non, pero o meu paquete. O meu paquete. Oh, non. Onde está? Perdino. Hola, eu son Maya e este é Willy. Hola. Chámome Jackie, mensaxeiro aprendiz de Espresso Libélula. Ten que ser divertido. Xa de pequena soñaba con isto, pero esta é a primeira entrega que fago e perdín o paquete. Seguro que hai algo importante dentro. Axudamos xa a buscalo, non, Willy? Ai, vale. Grazas. Ai, eu vou descansar un anaquiño. Ai, axudo-vos despois. Jackie, non é este o teu paquete? Grazas, grazas. Ai. O mapa! Ai. Había un mapa atado ao paquete. Non o vistes? Debeu caer. Sen el non podo saber para quen é o paquete. É este. Está un pouco danado. Non vai ser fácil lelo. Acabouse. Fallei na primeira misión. Quería ser rápida, pero non fun nin rápida nin boa. Podemos te axudar. Coñezo a pradería como a palma da miña man. Grazas. Estou totalmente perdida. Vale, tamén axudo eu. Ao mellor hai algo bo dentro do paquete. Como vale? Dame, déxame ver o mapa. Iso parece a colmea. Non, iso é a charca. Eu diría que se parece máis á cara de Lara. Ao mellor o paquete é para ela. A casa de Lara. Moi ben, marcho. Quen é Lara? Imos contigo. Un agasallo. Seguro que é para min. Debe ser porque me saiu outro lunar negro. Grazas a ti, fíxose realidade o meu soño. Completei a miña primeira misión. Espresso Libélula, dache as grazas pola túa confianza. Ei, un momento. Non che saiu outro lunar negro, verdade? Ben, é verdade. E ademais este paquete é demasiado pequeno para min. Non vou dar co destinatario. Por que non o abres? Ao mellor sabendo o que hai dentro, podemos descubrir para quen é. Sí, ao mellor hai algo para comer. ¡Imposible! En Espresso Libélula temos 3 regras. Entregalo como está, entregalo persoalmente e entregalo en 2 horas como moito. Ei, o mapa está do revés. Víchelo, Willy. Ben, se seguimos ben o mapa, chegamos a... A casa de Tecla! Lara!
ter que berrar. Tecla está un pouquiño xorda. Hola, señora Tecla. Que pasa? Que queres? Estaba esperando un envío por casualidade. Algún bicho? Claro, sempre conto que caia algún bicho na miña arañeira. Que tes aí? Importache levarlle o ti? Ai, non, eu non. Cría que en Expreso Libélula entregaba de los paquetes en persoa. Onde está ese bicho? Dentro diso? Vas por riba dela, te teste a unha distancia segura e lanzas o paquete. Moi ben, veña. Boa sorte, Jackie! Oh, non! Vais a pegar a arañeira! Un pouquiño á dereita! Ai, non podo mirar. Agora un pouquiño á esquerda! Cuidado, Jackie, cuidado! Que? Que estás facendo co meu bicho? Case está situada! Teño medo. Sube un pouco máis, Jackie! Veña. Ya aquí está a salvo. É o meu bicho. Non. Ben, fixéchelo unha vez e pódelo facer outra. Veña, Jackie, pero ten os ollos abertos. Moi ben. Vouno intentar outra vez. Por fin volviches. Dame o meu paquete. Ai, vamos. ¡Bom traballo, Jackie! Grazas, amigos. Foi todo grazas a vos. Iso non é para min. Non o vou dar entregado. O formigueiro. Por que non pensei antes niso? Se cadre é para Paul. Está preto, sígueme. Ola, está Paul. Está no campo de obstáculos con recrutas novos. Se un día é iso, vou no avisar. Descansado un pouco, volvo de seguida. Boa idea, estou esgotado. Veña, vamos, vamos, con ganas, recrutas, máis rápido. Máis rápido, bulide. Ola, Paul, contas con recibir un paquete? Sí, conto. E ti como o sabes? Son os cascos para os recrutas novos e teñoche que dicir que os necesitan ben. Ai. Genial, creo que o temos, Paul. O meu paquete! Devolvedeme o paquete! Dixen que me devolvan o paquete. O paquete é meu. Soltade-o! Soldade o paquete. Jackie, o paquete. Expreso Libélula, o servizo de reparto interpradería que entrega paquetes a todos en todos los sitios. Demasiado lixeiro. Non poden ser os cascos. Este paquete non é para min, Libélula. Fixéchesme perder o tempo e estragáchesme o traballo. A traballar, soldados, acabouse o xogo. Entón que? Xa está todo arranxado. Nunca vou ser unha libélula expreso. Vou chegar tarde á reunión coa señorita Cassandra. Agora tócame axudarche a ti. Veña, subide. En Expreso Libélula as entregas son sempre puntuais. Nada de rizar o rizo, vale. Agarradevos ben.
Xa chegamos. Grazas, Jackie. Hola, pequena Maia. Hola, Maxestade. Oh, xa recibiche o teu paquete. O meu paquete. É un paquete que encarguei especialmente para ti hoxe a mañá por medio do servizo expreso Libélula. Vaya, hoxe a mañá non estaba na miña flor, Maxestade, pero ya aquí aprendí de mensaxeiro de Expreso Libélula, foi quen de dar comigo. O paquete foi entregado a ti persoalmente, Maia. Grazas. É para darche as grazas por axudar a túa raíña. Oh, vale de orquídea. Grazas, Maxestade. Por que non me pediu a min que entregase o paquete, Maxestade? Estaba seguro de que era pole. Oh, Willy, iso é para Maia. Grazas a ti, xa non lles teño medo ás arañas. Se xa non che dan calafríos as arañas, co teu servizo os clientes sempre gañan. Grazas pola axuda. Expreso Libélula, o servizo de reparto número 1 da pradería que entrega paquetes a todos en todo